Desde o BNG temos que alertar de que a situación do mercado do alugueiro na cidade de Vigo é xa límite. A día de hoxe, apenas hai dispoñíveis 400 vivendas en oferta, das que 9 de cada 10 teñen prezos superiores aos 700 euros mensuais. Uns prezos que son imposíveis para a maioría social que representan as familias traballadoras e xa non digamos para a mocidade precarizada. Nunha cidade na que o salario medio, compre lembrar, está situado en 22.000 euros brutos anuais e na que son máis de 20.000 as persoas que contan con ingresos mensuais inferiores aos 625 euros. 400 pisos para alugueiro fronte aos case 2.200 pisos turísticos formalmente registrados e aos que se engaden os que operan de maneira ilegal e ao que se engade tamén o denominado alugueiro de tempada, isto é, a vivenda que só se ofrece en alugueiro para poder utilizar durante os meses o ano e que xa representa máis do 20% da oferta total. Mentres, son xa máis de 7.000 as familias registradas en Vigo como demandantes de vivenda protegida, das que o 80% o que demandan precisamente é alugueiro social. Estes datos reflicten que a situación de emerxencia habitacional que atravesa a maior cidade de Galiza xa chegou a un nivel insoportável. No entanto, temos que seguir a lamentar a falla de resposta por parte das diferentes administracións públicas. Dunha banda, o Goberno do Estado, con medidas propagandísticas e anuncios que non van resolver o problema, e con programas como Casa 47, que son unha verdadeira tomadura de pelo. Doutra, a Xunta do Partido Popular, que despois de desmantelar a política pública de vivenda, o único que ofrece son anuncios e fotos, semana sí e semana tamén, do proxecto de apenas 1.600 vivendas do Plan Parcial de Navia que deixarán sen atender 3 de cada 4 demandantes de vivenda protegida na nosa cidade. E, por último, un goberno municipal impasível e instalado na inacción, como volveu demostrar hoxe a concelleira de Urbanismo, María José Caride, no Consello da Xerencia celebrado esta mañá, na que o BNG interpelábamos ao goberno municipal sobre que valoración fai destes datos e, sobre todo, que medidas urxentes ten previsto despregar. A única resposta que foi capaz de dar a señora Caride foi que a situación lles produce, di, inquedanza, pero a única medida concreta que foi quen de citar foi que confía en que en breve se poña en marcha o Observatorio da Vivenda conveniado coa Universidade de Vigo. A cuestión é que máis hai que observar? Que máis datos necesita o Goberno municipal para actuar? En serio que o único que vai facer o Concello da maior cidade deste país cun orzamento de máis de 350 millóns de euros é elaborar máis estudos sobre a situación da vivenda? Xa abonda de brazos caídos as viguesas e os vigueses precisan que o conxunto das administracións e nelas tamén o Concello de Vigo actúen para garantir o dereito á vivenda que é hoxe o maior problema social na nosa cidade. E por iso o BNG seguimos a reclamar que facilitar o acceso á vivenda ten que ser a prioridade política pasando das palabras aos feitos, dos anuncios ás decisións. E para iso o Goberno de Abel Caballero só ten que executar as medidas que aprobou o propio Pleno en marzo de 2024 a través dunha moción do BNG. Medidas concretas e factíveis como solicitar de inmediato a declaración de zona tensionada que polos últimos datos vemos como na Coruña si logrou frear, inda que for tímidamente, o aumento dos prezos. Medidas como poñer en marcha un verdadeiro plan facilitador do alugueiro, como garantir alternativas habitacionais a todas as persoas en risco de desafiuzamento ou frear, dunha vez por todas e de maneira decidida, o fenómeno ultraespeculativo dos pisos turísticos, así como despregar un enérxico plan local para lograrmos mobilizar as máis de 22.000 vivendas baleiras que existen en Vigo e exixir, neste sentido, a transferencia inmediata de todas as vivendas das que propietaria Sareb para desta maneira crearmos un parque de vivenda pública, protexida e social na nosa cidade.